A xerente de Galicia Calidade desprazouse esta mañá ata a lonxa de Testal para entregar o selo de garantía á Confraría de Noia. Esta certificación supón un novo aval da calidade do berberecho extraído das autorizacións do Pósito noiés. Ademais da procedencia, o selo garante o uso de artes de pesca artesanais e sostibles e a súa extracción no momento óptimo de consumo. De feito, alargaron a campaña un pouquiño ata o mes de abril porque está en excelentes condicións. Unha lonxa que ten máis de 1.500 mariñeiros e máis de casi 100 traballadores, polo que temos que estar moi orgullosos de ter esta calidade en Galicia. Por suposto, para Galicia Calidade pois é unha empresa con certificado de garantía. A Confraría agradeceu a entrega deste novo selo que supón unha garantía non só para o consumidor final, senón tamén para as máis de 30 conserveiras e empresas que procesan e comercializan o berberecho noiés en todo o mundo. Un interés por parte dos comercializadores, sean conserveiras ou depuradoras, en adherirse, porque claro, isto a nós é un apoio á nosa marca, o asumir tamén a certificación, a licencia de uso de Galicia Calidade, pois para eles tamén é un atractivo o uso desa marca para poder comercializar en todo o mundo. Con Berberecho de Noia xa son máis de 150 as empresas galegas que contan na actualidade co selo de Galicia Calidade, unha distinción que busca impulsar a competitividade e achegar confianza e seguridade aos consumidores.